Chegou a hora de... ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión, Buenos Aires, Argentina. Hola, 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 ¿cómo les va? ¿Cómo andan? Un programa más, como siempre digo, de Radio ABC. Y hoy vamos a dividirlo como en dos partes. En la primera nos vamos a ir a Galicia y vamos a hablar casualmente con un rapaz. Para mí es un rapaz, pero es un gran escritor, un periodista, un investigador de primera y que supo muy bien trabajar para investigar sobre la inmigración gallega, sobre cómo nuestros paisanos se vinieron para América, para Europa, pero él principalmente habla de toda la parte latinoamericana, ¿sí? Específicamente Argentina, Uruguay, Venezuela. Y hace muy poquito tiempo presentó un libro aquí en la Feria del Libro, en el cual sinceramente refleja todo ese trabajo, esa cantidad de años de trabajo, tratando de recabar información, y la verdad que es un libro maravilloso. O País Invisible, El País Invisible, hay una traducción en castellano, o si no, es al revés, mejor dicho, en el sentido que salió en castellano, y él mismo se encargó de hacer la traducción al gallego, y después sacar una traducción de ese libro al gallego, y que actualmente se puede conseguir aquí en Argentina, en algunas librerías. Ella después lo nombra en la nota, y bueno, la verdad que valió la pena conversar con él, porque hay cosas de nuestra querida colectividad que no se saben bien y que hicieron a la esencia y a la historia de lo grande que fue este país, como lo hicieron para Venezuela, como lo hicieron para Uruguay, como lo hicieron para Brasil, como lo hicieron para Cuba especialmente. O sea, él toma dos puntas específicas que son Cuba en el norte y Buenos Aires en el sur, ¿no? Y entre esos dos puntos, todo lo que está en el medio, ¿no? Como yo conversaba con él también, algunas cosas de el gallego de Chile, o la Hermandad Gallega de Venezuela, por supuesto, el Centro Gallego de Costa Rica, el Centro Gallego de México, que también llega a nombrarlo, llega hasta México, pero sinceramente lo más importante que tenemos dentro de la colectividad, aunque a usted no lo parezca, es el gran trabajo de los gallegos en el norte, en Cuba, que es increíble lo que se ha hecho ahí, tanto en La Habana, o sea, como en Santiago, como en varios lados. Ya vamos a escuchar la nota, la verdad que vale la pena, y el gran trabajo que se hizo en Buenos Aires. Pero bueno, se lo vamos a dejar al Escano para que hable con ustedes, para que en mi conversación que tuvimos con él, lo hable con ustedes. Y en la segunda parte hablamos con nuestra querida amiga, gente que conozco de muchos años, gracias a Dios, que es Mirta Gosende, que es la presidenta de OUTES y que estuvo en los festejos del Día de las Letras Gallegas que se hicieron en el Rosedal el fin de semana pasado para festejar el trabajo de la escritora Begoña Camaño, que fue la nominada por el Día de las Letras Gallegas 2026 por la Real Academia Gallega de Letras. Así que bueno, se hizo ahí en el Rosedal,
al lado de el busto de Rosalía de Castro, y estuvo con nosotros Mirta, que fue una de las participantes de este acto, y nos va a contar un poco quién es Begoña Camaño y el trabajo que hizo ella y todo el trabajo que está haciendo la gente de Outes por las letras gallegas, o sea, por el idioma gallego, que es importantísimo, no se puede dejar de lado. Bueno, de esto data el programa de hoy, por supuesto todo mezclado con la mejor música de Galicia, y nada, nos vemos al final. ¿Qué les parece? Entre Argentina y España, tierra que nos vio nacer, llevo el alma de dos patrias, orgullo de mi querer. A todos los emigrantes yo les canto esta canción, llevo esta tierra bendita dentro de mi corazón. Ay, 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 dentro de mi corazón. Hola, prepárate, porque este próximo 7 de junio vamos a festejar en el Corcubión nuestra fiesta de San Juan. Como todos los años, vamos a pasarla bien y a comer un buen cocido gallego como corresponde, con navillas, unto, bien como tiene que estar, bien como se hace en la nuestra tierra. Efectivamente, además, bueno, vamos a tener queimada, postre, bueno, y quien ameniza, la Calipso, por supuesto, y además vuelve nuestro DJ Pascual, que estuvo de vacaciones, así que lo estábamos esperando. ¿Por dónde andaba Pascualito? Así que ya lo tenemos de vuelta para que nos venga a pasar música para poder bailar y pasarla bien, todos juntos en familia. Te esperamos el 7 de junio en el ABC del Partido del Corcubión. Juan Carlos Cruz, 1871, Vicente López. Como faltes, te la vas a tener que ver conmigo, acordate. Un beso. Y ofrecemos corazón. Traigo de mi España el duende y el arte de lindas canciones, y quiero ofrecerlas a nuestros paisanos como bendiciones. Somos un país hermano de esta tierra noble y linda, que unidos por la amistad entre España y Argentina. Buenos días, buenas tardes, buenas noches tengan todos ustedes. Un programa más de Radio ABC. Aquí muy contentos hoy porque la verdad que tenemos la oportunidad de hablar con una persona que ha vivido mucho tiempo aquí en la Argentina y que se ha dedicado muchísimo también a la narrativa. Él es un investigador muy importante, es un periodista que ha trabajado muchísimo para un montón de medios en Galicia y por supuesto para el diario País de España y para tantas oficinas de periodismo y demás que tenían en España. Él como trabajador desde aquí, desde Buenos Aires, y después volvió a Galicia. Estamos hablando con Arturo Lescano, lo vamos a saludar. Hola Arturo, ¿cómo te va? ¿Cómo andas?
Hola Daniel, que gusto falar contigo esta vez a través do teléfono, pero sempre presente por aí. Sí, la verdad que estamos muy contentos de poder conversar un rato contigo. Vi la nota que le diste a TN, que la verdad que me encantó, pero no supieron asimilar la esencia de esa nota. Y me ponía loco porque yo veía la nota y yo decía, pero pregúntenle tal cosa, pregúntenle tal otra, llévenlo por acá, llévenlo por allá, pero claro. Bueno, hai que entre aspas, bueno, vou falar galego, senón pasamos ao castelán o que faga falta. Digo que hai que perdoalos entre aspas porque bueno, os entrevistadores que son magníficos, tanto Dexter como Mariana Mactas, ningún dos dous son de orixe galega e o millor pois pasaba o que pasou tantísimas veces, tantísimos anos que che vou dicir a ti en Argentina, tamén do outro lado do Río da Plata, de descoñecemento por parte dos propios nacionais deses países do inmenso, do inxente, do inabarcable, inabranguible papel e peso que ten a colectividade galega neses dous países. Así que imos perdoalos porque realmente foron moi xentís, pese a que o millor non aproveitaron, como dicías ti, todo o que se puidese, non? Pero mira, a ver, vou te dicir unha cousa. O compañeiro de Dexter, ¿sí? Sí. Es un neto de galegos que despois foi estudiar a Salamanca e a vida que pasou tamén pasou moi cerca de Galicia. Anda, mira. El que fai toda a parte de computación e cosas electrónicas. Sí, xa sei, o de Cyberpunk, non? Sí, exactamente. O sea sí. Que pois non sabía. Pois e é galeguista, eu xa lle fixen un reportaje aquí na radio. Despois outro tamén que está aí, que está sempre os sábados pola tarde. A ver, o pai de él eran todos socios do Centro Galego de Buenos Aires e estaban na agrupación Breogán do Centro Galego, sí, conjuntamente con meu pai, que Gustavo Tubio. Claro. Tubio, sí, Gustavo, sí, que en realidad aí claramente... Tubio. Como pasa tantas veces, Tubío, sí, pasa tantas veces noutros países tamén. Fíxate que sempre se fala en Cuba sempre teñen esas cousas, non? Sí. Cos mártires da revolución e tal, é un dos persoeiros máis importantes, que é Frank País, de toda a vida chamanlle Frank País, claro. Como moitas veces na Argentina se di Insúa e non Insúa, pero en fin, tamén hai que perdoar esas cousas, porque cousas que pasan, non? Nas migracións, en este mundo apaixonante ao que nos dedicamos. Y falando de periodistas, termino con esta, que tamén fixe un reportaje tamén en unha radio, o galeguista máis importante ten TN en aquel momento, que era Pepe Gil Vidal. Claro, sí, aí de incuestionable orixe galega, claramente. O sea, nada, además ten a familia lá, ten casa lá, vai de vacaciones alá, vive máis casi en Galicia que en Buenos Aires. Pepe sí, Silvidal, sí. Con eso digo, pero de todas maneiras, fíxate, falas da nota de TN, que a propia Mariana Mactas tamén creceu en Barcelona co seu pai Mario exiliado, sí. Non? Pero sí. Estaba absolutamente entre interesada e abraiada tamén, porque moitas veces pasa tamén na Galicia territorial, non? As cuestións da emigración lamentablemente están tan dentro de nós que ás veces perdese a perspectiva, non? E entón ela mostrábase así de abraiada, pero tamén outras notas que me fixeron, unha moi ampla que podes ler na Nación, que me fixo correspondente en España, Ana Donofrio, que foi ademais secretaria de redacción, e que foi unha entrevista moi profunda e que, bueno, pues deronme unha dobre páxina nada máis e nada menos que na Nación, o mesmo, é dicir, Donofrio evidentemente era de orixe italiana, pero se mostraba moi entusiasmada e moi interesada en todo o que lle contaba, pero parecía que lle estaba contando cousas novas, cando non debería ser así. E o mesmo, aquí xa, sin o abraio era menor, porque é unha persoa moi coñecida na colectividade, que é profundamente galega, que é Débora Campos en Clarín, que tive a oportunidade de que me presentase nunhas presentacións hai uns días aí en Buenos Aires, que tamén me fixo varias notas, e claro, a repercusión é grande, porque ao final estás
en todos os medios grandes da Argentina, e aínda así queda espazo para esa sorpresa, como digo, non? Que tamén acontece aquí na Galicia territorial. Por supuesto. A ver, para la gente que no conoce a Arturo Lescano, recién acabo de comentar más o menos lo que hacía Arturo y lo que nos conocemos de muchos tiempos en la colectividad, porque estuvo muchos años aquí en Buenos Aires. Y eso le dio la posibilidad de hacer un libro que fue el que presentó en la Feria del Libro, que es El País Invisible, donde habla sobre la inmigración gallega. Cuéntanos un poco, Arturo, de esa pequeña maravilla que has podido parir, como, aunque sea su nombre, se debe decir de esa manera, porque has parido verdaderamente una pequeña maravilla. Mira, se é por traballo, sí que podo dicir que foi un parto, aí estou de acordo, porque foi un traballo en sí mesmo, moi agradecido polo que dis, pero un traballo de, per se, ou dedicado intrínsecamente ao libro dos últimos 4 anos, con moito traballo, tanto de campo como de escritura como de investigación, pero en realidade ese libro o que recolle un proxecto vital, é un proxecto vital de todos eses anos do que falabas, non? Eu vivín 12 anos da cabalo entre Buenos Aires e despois Río de Xaneiro, cubrindo todo o que acontecía en América Latina, ou nas Américas, porque tamén incluía Estados Unidos, da actualidade xornalística. O que pasa é que, claro, na actualidade xornalística da América Latina, cando a cubres para medios galegos, para Televisión de Galicia ou para Radio Galega ou para xornais galegos, pois evidentemente hai unha parte que non se conta porque está dentro de nós, como che dicía, que é todo o que lle acontece a diáspora. E aí onde puiden coñecer moitísimas historias, moitísimas, que son as que van deitadas no libro, pois case 200, e aparte, pois un caldo, non? Un pano de fondo no que estades todos vos. Tamén estás ti, Daniel, tantas veces te vin tocar e ensinar persoas referentes importantes na colectividade, xa non só en Buenos Aires ou en Montevideo, senón nos outros países polos que paso nas páxinas do libro, non? Cuba, México, Panamá, Estados Unidos, Venezuela, e, por suposto, tamén Brasil, nas diferentes cidades e migracións polas que pasou a diáspora galega. No, por suposto. Mira, a semana pasada, que ainda está o programa ali na radio, bueno, quedan todos os programas, estivemos falando con tamén un escritor que, aunque non coñeceu moito a migración, leí un moito da revista Alborada, do Partido de Corcubión, y de aí aprendió muchísimo. Y bueno, tú lo debes conocer seguramente, porque pertenece al batallón literario y es Modesto Fraga Moure. Ah, claro, Modesto Fraga, Fisterrán, sí, é un referente tamén noutras moitas cousas, pero tamén, en parte, sí, no eido da diáspora, se ben non viviu dese lado, pero sí, claro que coñezo, bueno, hai moita xente coñecedora aquí en Galicia do noso gran fenómeno transversal, se ben, o millor a min tocoume, pois esa achega xornalística ou de reporteiro ou de falar, digamos, cara a cara coas fontes, non? E as fontes non sodes nin máis nin menos que a vos, que é moi importante, así que ter ao alcance a personaxes reais da vida, pois é o que me deu un pouco, pois, o pulo para integrar, non? Un pouquiño, pois, todo o que se conta arredor da nosa diáspora. Así es. Non, e me contaba Modesto que o cementerio que máis galegos ten no mundo non é ni siquiera, non está en Galicia, non está en Buenos Aires, non está en Madrid, non está en Barcelona, sino que está en La Habana, con enterrados más de 2 millones de gallegos allí. Casa miña nena, casa, se non has quedar baleira, traerei 7 herbas para que teñas
que teñas quen te queira. Ai, a la la, ai, a la la. Xa falei co San Antonio e nos pés quedou a agulla pro futuro desposorio, pro futuro desposorio. Ai, a la la, ai, a la la. San Antonio, Antoniño, Rauniño, agulla de prata, hecha de facer traballar pra que espante lo que amarra. Eu casaría se tivera 7 vidas, sería a tiña mansa que daría sen alegrías. Eu casaría se tivera 7 vidas, pero como a miña luna non estou pra ver feridas. Sí, bueno, o número imos deixalo un pouquiño en suspenso, porque hai moitísimas teorías, 2 millóns non, é imposible, son moitos, pero tanto ten, si, a necrópolis de Colón, bueno, que inicia o meu libro, de feito, despois dos limiares. Eu empezo por Cuba, empezo precisamente a falar da necrópolis, que como lle chaman ali o cemiterio, con unha distinción moi galega, Daniel, porque o arquitecto do cemiterio tamén foi un galego, Calixto Loira, e que non só foi o arquitecto, senón que foi tamén o primeiro inquilino, porque morreu xusto cando rematou. Así que mira que cousa máis galega que é tan a caída para inaugurar esa nómina de dúcias de miles, de centos de miles de galegos que aí sí están soterrados, e ademais unha particularidade que diferencia a Chacarita, por exemplo, ou o cemiterio en Montevideo, e é que os panteóns dos galegos na Habana non estaban unificados, non é como o panteón galego da Chacarita. Están divididos polos centros de concellos, de parroquias, por suposto está Corcubión, e tamén hai outros moitos, o máis grande seguramente sexa o de Ortigueira, Hijos de Ortigueira, o de Ferrol, moitísimos da Mariña Lucense, e cada un ten cada seu panteón, que era, pois como ti sabes, esa parte da cuota que o socio pagaba, alén do asistencialismo, do mutualismo, para recibir asistencia na saúde en vida, e tamén o recreo, obviamente, o lecer os domingos ali nos lugares, o mesmo que acontece
pois, por exemplo, en Vicente López con Corcubión, pois, aparte diso, tamén ter o que dicían ter un chalé no cemiterio, neste caso nesa necrópoli de Colón, que sí, aínda segue sendo o cemiterio con máis galegos do mundo, imagínate ti. No, a verdad que, bueno, a mí emocioname moito falar destas cosas, porque Normal. recordar os sacrificios que fixeron meus avós, meus pais, por esta colectividade, non? O sea, por supuesto, desta banda do mar, non? Hai outros que fixeron desde outro lado, e a verdad que, bueno, hay, por ejemplo, cosas que yo hablaba por ejemplo, con la secretaria de la Junta de Galicia allí en Montevideo, y por ejemplo el panteón de Casa de Galicia, eso no sé, Sí. en qué quedó. No, eso falaba eu tamén a semana pasada con Elvira. Bueno, pois ten a mesma mágoa que temos todos, en definitiva, non? Casa de Galicia, bueno, xa sabes que se constituíu unha nova sociedade, a nova Casa de Galicia, para tentar, bueno, pois manter algúns do patrimonio cultural que ali está. Eu levo no libro a historia da Santiña, de Asorei, de Francisco Asorei, do escultor, pero é verdade que quedaba ese asunto do cemiterio, do panteón, e parece que xa definitivamente vai quedar en mans do Estado primeiro, uruguayo, despois seguramente será revendido. Así que, lamentablemente, e unha vez máis, pois outra parte importante da nosa historia que esmorece, pois non sei se polo desleixo de moita xente, pola mala praxi, en fin, non quero entrar porque tampouco son coñecedor exacto de todo o acontecido, pero o feito é que imos quedar tamén sin esa parte en Montevideo, ¿no? Bueno, vamos a cambiar un poco de tema porque estamos hablando mucho de los panteones. Aquí, gracias a Dios, el del Centro Gallego quedó porque primero hay una comisión que lo está llevando adelante, y segundo que está puesto como si fuera un patrimonio cultural de la ciudad de Buenos Aires, entonces no lo van a poder tocar. Pero más allá de eso, o sea, hay una historia muy interesante que yo leí ahí en el Diario de la Nación, que es el almacén de Don Manolo, con respecto a lo de Quirno. Y me gustaría preguntarte también por esas clases de investigaciones, ¿cómo fue que las fuiste llevando? ¿Cómo fuiste llegando a ellas? Bueno, as investigacións así en xeral dese lugar sen fronteiras declaradas, nin sequera sin mapa declarado, que é o que eu chamo país invisible, non? Que é o conxunto da Galicia territorial e toda a contorna atlántica, sobre todo das Américas, onde aniñaron os galegos, pois a chega a eles foi nin máis nin menos que, como eu che dicía, non? Traballando a partir do xornalismo, traballando no día a día, pois conseguía chegar a historias que eu ia botando en cartafois, en carpetas, no meu escritorio, no meu ordenador, sin saber que un día iso integraría as páxinas dun libro. Eu sabía que quería facer algo relacionado con iso, non sabía o que podía ser, pero, dende logo, servíame un pouco de colchón destas cousas que un vai recopilando ao longo dos anos. Pero non só nos anos que vivín aí, senón antes, incluso. Eu ia recopilando historias que algunhas deron pé a reportaxes documentais na televisión, outras a libros en concreto, un que fixen en 2004, que aparece tamén nas páxinas deste libro, sobre Cheche Martín, sobre o fillo dun exiliado, bueno, exiliado en sí mesmo el a Buenos Aires, que foi futbolista e pintor. En fin, eu creo que foi o meu traballo o que me permitiu, como che digo, achegarme a todas esas historias. O que eu quería destacar, suliñar por riba do resto de impresionantes traballos académicos que temos en Galicia alrededor da diáspora, ou mesmo de ficción, ou mesmo de cronistas, como o propio Neira Vilas, ou Núñez Búa, ou Pérez Prado en Buenos Aires. No meu caso, pois resulta que a vida me levou ali e iso permitiume facer esa achega xornalística dos invisibles, daqueles que normalmente non teñen voz. Non é que non teñan voz porque están afónicos, disfónicos ou teñen un problema. Non, voz teñena. O que non lle daban ou non lle demos dende a Galicia territorial foi o seu relato. E son aqueles relatos, Daniel, que ti te vas ver representado, ou eso espero,
pois calquera relato familiar, o mesmo meu da miña familia que tamén aparece, non? Neste caso con Cuba. Todos temos un familiar na emigración en Galicia, en América e, por suposto, despois en Europa, ainda que o libro só se refire a América, en eses relatos que aparentemente son relatos de lareira, de portas adentro, que o mellor as familias non queren airear, aí está realmente, penso eu, o batoallo, non? Un pouquiño o caldo onde se mexe a historia con mayúsculas de Galicia. E iso foi o que eu quixen dar. No caso de Almacén Don Manolo que contas, non deixan de ser cousas anecdóticas, pero que ao lector lle gustan moito, non? Contar como un día eu atopo a un señor no Almacén Don Manolo, que aínda existe, aínda que estea pechado, en Valcarce Humberto Primo, aí en San Telmo, a 3 cuadras do mercado, a outras 2 cuadras da Casa de Quino, onde hoxe está a estatua, bueno, a pequena estatua de Mafalda e o banco e tal, sí, pero ninguén repara en que... Sí, nunha esquina, ninguén repara que a 2 ou 3 cuadras, e ademais, nin máis ni menos que na Rúa Valcarce, pois aí está o Almacén Don Manolo, que en realidad era un quiosco que montou un señor chamado Manuel Fernández, que el me dixo, eu non teño probas científicas, pero evidentemente era o relato del, que foi nel, cando era neno, no que se inspirou Quino cando se mudou a San Telmo, nos anos 60, empezou a escribir e a debuxar Mafalda, e ele era o neno, o Manolito típico de posto, neste caso, do almacén, onde os seus pais de Lugo tiñan los sacos de porotos, onde xogaba e casi dormía el, non? Nesa banda, nesa cuadrilla que debuxou Quino para acompañar a Mafalda, faltaba o galego, e entón meteu a Manolo, que era o distintivo deste Manolo que eu coñecín, que lle fixe unha nota daquela para La Voz de Galicia, que foi contraportada do diario no ano 2009 ou 2008, creo que era, pois o distintivo era que este Manolo real, o Manuel Fernández, pois era un furibundo militante radical, alfonsinista, que tiña plagado o quiosco de consignas anti-FMI, antipago da débeda externa, e cousas que eran, como dicía él, o contrario do estereotipo de Manolito que creou Quino a tal efecto, ¿no? Claro, porque sí, verdaderamente sí. El que conoce la historia o el que haya leído las historietas, te vas a dar cuenta que Manolito no pensaba de esa manera. Levantóse Abelida, levantóse Alba, e vai lavar camisas en o alto. Bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba. Levantóse a Lozana, levantóse Alba, e vai lavar delgadas en o alto. Bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba. Bailas lavar, Alba. E vai lavar camisas, levantouse Alba, o vento as desvía e no alto. Bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba. O vento as desvía, levantouse Alba, meteuse Albanida e no alto. Levantóuse Alba, meteuse Alba en saña e no alto. Bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba. Levantóse Abelida, levantóse Alba, e vai lavar camisas e no alto. Bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba, bailas lavar, Alba.
non, era todo o contrario, por eso me fai gracia, non? Que moitas veces os estereotipos caen polo seu propio peso, sabendo que Quino facía, bueno, ele era fillo de andaluces, que vamos dicir, non? Facía, pois, seu estereotipo que tanto loitou parte da colectividade por acabar con iso, empezando polo propio Pérez Prado, seguindo con descendentes que fixeron aquel escrache que tamén asistín na Feira do Libro contra unha nova publicación de Pepe Muleiro, editorial sudamericana. En fin, todas esas historias que fan, como digo, esas historias de día a día que fan a propia historia, o debuxo dese país invisible, non son argentinas, senón en toda América, son as que trato un pouquiño de trazar humildemente na miña chega neste libro. Sí, además, bueno, las anécdotas que conllevan también a eso, ¿no? Pero digo, mira hasta dónde llevará tu trabajo, que si tú lo traspolas al trabajo cultural, que normalmente se puede hacer con respecto, te voy a dar un ejemplo, ¿no? A la inmigración. Hoy en día nosotros tenemos la suerte de conocer todo el repertorio de uno de los grupos de gaitas más importantes que tiene Galicia, que estaba en la LIN, que eran Os Désas de Moneillas. Y todo eso, ¿sabes a qué se debe? A la investigación de que los Désas grababan cintas para mandárselas a sus primos que estaban viviendo en Venezuela. Absolutamente. Así era y así lo sabemos. Hoy tenemos grabaciones que se ha hecho un CD completo gracias a esas grabaciones de cinta que hacían Os Désas de Moneillas. ¿Me entiendes? Claro. Sí, bueno, eso é algo que tamén se repite por toda a diáspora americana. Eu no libro levo un código QR onde levo 150 cancións, máis ou menos, que teñen que ver coa diáspora, pero non sabemos que os xéneros de ida e volta musicais foron os que deron pé para se escoita alguén da Galicia territorial, vai se ver totalmente representado, porque todos nós crecimos con moitísima anticipación a nova moda da música latinoamericana, especialmente caribeña, que agora triunfa no mundo, incluso a anglosaxón, pois en Galicia xa triunfaba. En Galicia bailouse cumbia, cha-cha-cha, por suposto tango, e todas as músicas americanas moito antes que en calquer outro sitio. Igual que sabemos que, bueno, como aparece referido no libro, obviamente, a Rianxeira creada en Buenos Aires por Frieiro e Romero, por Pinciñas e Romero, e grabado en RCA Víctor de Montevideo, chegou por barco o Bar Feliciano de Rianxo na Galicia territorial. É dicir, por non falar do propio himno, o ida e volta está aí, foi o que nos fixo, pois como ti dis tamén cos Deza de Moneixas, pois poder ter unha, como en todo, unha riqueza maior gracias a que vivimos das dúas beiras do Atlántico. Iso hai que poñer en valor sempre, Daniel, sempre. Yo quiero... estamos llegando casi al final de esta nota. Te prometí que íbamos a tardar media hora porque sé que eres una persona que está muy ocupada últimamente y quiero respetar eso y no quiero sobrepasarme, pero solamente decir algo que es fundamental y que quizás el otro día en el programa de TN no es que se ha olvidado, porque estuvo medio presente. Quizás no se tomó todo lo que se tendría que haber tomado, que es el fundamento de que los grandes acontecimientos, especialmente que tienen que ver con Galicia, se hicieron primero en la emigración y después recién fueron a la territorio. ¿Sí? Claro, bueno, eso es una de las bases. La base, sí. El primer gobierno republicano se hizo en Buenos Aires. La primera vez que se cantó el himno se cantó en La Habana. O sea, la primera vez que se tocó el himno se tocó en La Habana. Y como esas cosas te puedo decir 10.000 más. ¿Me entiendes?
Claro, bueno, a base da pervivencia cultural galega, o gran reservorio cultural e político máis alá da ideoloxía que fixo pervivir a Galicia no século XX, está de máis dicir que foi na Galicia exterior, efectivamente, coa interpretación do himno por primeira vez en 1907 na Habana, co izado da bandeira galega actual e definitiva, coa bendición, vamos dicilo así, de Manuel Murguía dende A Coruña, a sociedade dinamizadora da Real Academia Galega tamén en 1906, tamén feita na Habana, Cuba, e por suposto na creación, bueno, dicíamos da Rianxeira por dicir un himno oficioso da música, pero en literatura que imos dicir, non? Escribiuse de todo, dende No desterro de Cabanillas a Esmorga, aí en Buenos Aires, ou Os Bíos Bardos, ou moitísimas outras obras, alén de, evidentemente, acoller a todo o mundo en todos os países, dende México a Venezuela, todos os exiliados, pasando, por suposto, sempre, como diste, co Consello de Galiza, por Buenos Aires e Montevideo. Eso eu creo que todo o mundo o ten claro, aínda que nunca está de máis repetilo, pero que, aparte diso, hai moitísimas outras cousas máis invisibles, como digo, menos visibles o gran público, que fixeron pervivir, mesmo ata recetas gastronómicas que se perdían na Galicia territorial, como conto nun dos capítulos sobre os galegos da Bahía, que se perdían porque parroquias enteiras, como ti ben sabes, da Galicia interior, transterrábanse por enteiro e por completo a sitios en América, e evidentemente sen xente non se podía traspasar a cultura e a expresión oral, e iso acontecía en América, así que nós debemoslle absolutamente todo a nosa diáspora. Eu fixen 3 presentacións en Buenos Aires a semana pasada e a anterior, entre a Feira do Libro e unha presentación multitudinaria e moi emocionante no Centro Cultural de España en Buenos Aires, aí en Paraná, en Santa Fe, en Barrio Norte, e outra en Montevideo, e todas eran dunha emoción de, de arrepiar os pelos, non? Era unha cousa impresionante como todo o mundo se sentía emocionado e contaba as súas propias historias. Eu digo, o meu libro é grande, son 600 páxinas, pero eso é unha mostra mínima da cantidade de libros que se poden encher coas historias de todo o mundo. Eu elixín as miñas, agora eu sí que axudo e animo a todo o mundo a que se grave, a que os netos, dicía eu no Colexio Santiago Apóstol, que me sinto en casa ali dende hai moitos anos, dicía eu aos rapaces que graven as súas aboas, especialmente as aboas, as mulleres que son as que traspasan máis a memoria oral, que as graven cos teléfonos agora, que é fácil e que non se perda a memoria, porque niso está a pervivencia da propia Galicia. Es como cuando, mira, yo el otro día buscando algo acá, en San Nicolás hay una milonga que se le hicieron a una gallega, a una vieja gallega, porque cuidó a unos pibes y que no sé qué, entonces le llamaban la gallega, e hicieron la milonga a la gallega. O bueno, mismo en el Uruguay, ¿no? Con el tema gallego. Así que bueno, ya eso... Hay anécdotas, podemos llegar a tener anécdotas de la inmigración, que íbamos a estar, y yo te voy a hacer perder tiempo, y vamos a estar 600 años nunca, hablando de esto. Sí, está claro, nunca se perde o tempo, Daniel, de feito eu animo, insisto, con toda a túa cuantiosa audiencia, a que todo o mundo teña o reparo e o tempo de poñer, non fai falta nin sequera poñer por escrito, porque agora que todos temos un teléfono para facer fotos de todo, para gravar audios, para mandar audios por WhatsApp, para facer de todo, que se graven, que conten aquela historia da aldea, que conten o que lle contaba un descendente pois unha aboa. Hai cousas espeluznantes, incribles, que saíron á luz estes días, e eu creo que de verdad, que pode ser, vamos, como se lle pos os teus ointes a que manden notas de audio de 1 minuto contando a súa vida. Aí van quedar gravadas, se van quedar aloxadas nas redes do teu programa e será para ben de todos. Me diste una muy buena idea, me diste una idea bárbara, porque me va a encantar hacer ese trabajo. Te lo digo. Bueno, pois eu estarei encantado de escoitalo, e nada, bueno, simplemente dicir, parece aquí el chivo, non, que diríades aí, pero para quen aínda este interesado en conseguir o libro, que bueno, a verdade é que casi se esgotou nesta primeira partida agora nestes días en Buenos Aires, hainos aínda, tanto en galego que o original como castelán, que eu mismo traducín, están a disposición na librería La Libre,
que curiosamente non é de galegos, pero mira, está xusto na cuadra seguinte á Federación de Sociedades Galegas na rúa Chacabuco. Está en Chacabuco o 1000, non sei exactamente o número, pero en La Libre ali teñen o libro, vaya redundancia, e para quen queira ou está interesado pode ir ali a comprarlo. Mira, mientras que está en el barrio de San Telmo, que santo más gallego Exacto. que ese no hay. Tamén, con esa bandeira de Tui. Pero sí. ¿Me entiendes? O sea, Buenos Aires es Galicia. Y eso no lo van a poder... Absolutamente. Nunca lo van a poder... o sea, el otro día lo decías muy bien tú. Nunca se va a poder disociar eso. Es imposible. Porque Buenos Aires... Mira, non se vai poder nin disociar, nin nunca se vai poder pagar a débeda moral e non moral, porque tamén está o diñeiro polo medio, de tantísimo patrimonio, insisto, tangible ou intangible, que nos deu a diáspora, especialmente a Argentina, a todos os galegos. Por moito que se faga, nunca se vai poder pagar, así que polo menos o que hai que facer é poñelo en valor, poñelo, ensalzalo e pensar, pois como dicía Pérez Prado, que bueno, que a expresión máis perfecta do galego é precisamente a do porteño, por algo será. A sorte que tedes ou que teñen os que naceron nesa bendita cidade que é a nosa capital da Galicia exterior. Te mando un abrazo, Arturo, muchas gracias por todo y Dios quiera que tengamos la oportunidad de volver a hablar por ahí de alguna otra cosa, pero me gustaría ahondar un poco más, por ahí entrar un poco más en Venezuela o por ahí México. Yo estuve en conversaciones con la gente del Centro Gallego de México, inclusive con el Centro Gallego de Costa Rica, el Centro Gallego de Venezuela, el LAR Gallego de Chile. Así que ahí también podemos ir ahondando y trayéndonos historias, porque cuando decían que hay un gallego en la luna, mire señora, créalo, créalo. Así es, unha aperta moi grande a toda a audiencia e que goce por moitos anos o ABC de Corcubión e por suposto o teu programa. Unha aperta moi grande, Daniel. Moitísimas gracias, Stafford. Soy el puerto de dos mares donde el aire da la vuelta. Soy alivio en tus pesares, corazón de terra celta. Soy de la gaita el lamento, soy del bosque la da buena. Soy el soplido del viento, verde manto, fina arena. Soy del pájaro cantor, su regazo y compañía. Soy quien soy por tanto amor, soy la luz de Rosalía. Soy la llama de la hoguera melancólica morriña. Soy tan dulce como fiera, soy mujer y a veces niña. Soy quien viste primavera, soy tormenta, soy caricia, soy la calma del que espera, porque yo soy Galicia. Soy de la tarde el ocaso, soy quien a la mar arrulla, soy culpable de tus pasos, soy de nadie y siempre tuya. Soy la nube que lloraba sobre as rúas por lela de la soledad del alba, soy su más fiel centinela. Soy la llama de la hoguera melancólica morriña. Soy tan dulce como fiera, soy mujer y a veces niña. Soy quien viste primavera, soy tormenta, soy caricia, soy la calma del que espera, porque yo soy Galicia.
soy tormenta, soy caricia, soy la calma del que espera, porque yo soy Galicia. Y seguimos en el programa y ahora estamos nada más y nada menos que con la presidenta de Outes, que es la señora Mirta Gosende, que tuvo la oportunidad de estar en el festejo del Día de las Letras Gallegas que se hizo en el Rosedal, y que la verdad estamos muy interesados en saber qué es lo que pasó ese día y cómo pasó. Entonces dijimos, vamos a la fuente, hablemos con Mirta, que fue una de las invitadas para hablar sobre la homenajeada del Día de las Letras Gallegas, así que la vamos a saludar primero, ¿eh? Hola Mirta, ¿cómo te va? ¿Cómo andás? Hola Daniel, boas noites a ti a túa audiencia. Agradezco-te moito. E imos de falar en galego, xa que foi o Día das Letras Galegas, pareceríame un pouquiño mal falar en castelán, porque como he hecho Día das Letras Galegas, mellor sería falar en galego, non certo, Mirta? Claro, corresponde. É unha ocasión xusta. Así es. Bueno, Mirta, contame un pouco, como foi ese día o máis que se fixo aos Días das Letras Galegas ali no Rosedal de aí de Buenos Aires? Xuntámonos as sociedades aí no Rosedal, no Xardín dos Poetas, a carona ali do busto de Rosalía de Castro. Estivemos os músicos das distintas sociedades, houbo autoridades que viñeron dali de España, de Galicia particularmente, o señor Diego Calvo Pouso, que é o conselleiro de Presidencia, de Xustiza e Deportes. Entón, falamos da homenaxeada de Begoña Caamaño, e logo escoitamos música e as palabras tamén dos convidados, non? Da xente que estaba ali no acto, que veu de Galicia, por suposto. Sei que falou Carlos Ameixeira como o delegado das entidades na emigración, falou o delegado que tamén viño da Xunta, non sei quen falara máis, pero sei que falaches ti facendo tamén un pouco un percorrido sobre a historia de Begoña Caamaño. É verdade? Claro. Sí, é verdade. Ademais que a min estiveron, digamos, outros membros, digamos, do faladoiro da Asociación Civil Unión Residentes de Outes. Estivo Graciela Romero Canai, Manuela Barca e Mercedes Vázquez Moure, que entre as tres, as catro, fixemos unha semblanza, digamos, do que foi Begoña Caamaño. Ademais, sei que a entidade de Outes é unha das máis bellas que está facendo o ensino de galego aquí na cidade de Buenos Aires. Sí, xa levamos 25 anos de curso ininterrompido, no tempo da pandemia estivemos en modo híbrido, o que se chama híbrido, que tamén por Zoom. Cando se mellorou un pouquiño, a cousa, xa retomamos tamén presencial.
Moi ben, Así que todo isto da man do noso profesor Carlos Xavier Rodríguez Brandeiro, Sí, que é o director xeral do colexio Santiago Apóstolo. Sí, Agora colexio, claro, agora o colexio galego, hispano, argentino. Así que xa... Sí, nada máis e nada menos que de Carliño Brandeiro, que é un rapaz que eu coñecín cando chegou aquí na Argentina, que empezaba recén os primeiros frutos de traballo ali no Colegio Santiago Apóstol. Empezou de ser profesor de galego, nada máis, que non que tamén viñan outros rapaces e demás, e agora, bueno, leva todo o colegio adelante, non? Sí, é moi ben levado. Así es. Bueno, Mirta, contame un pouco do que falaches ti. Bueno, nese acto falamos, digamos, da vida e da obra de Begoña Camaño. Begoña Camaño foi unha destacada escritora, xornalista e activista cultural galega, recoñecida polo seu compromiso coa lingua galega, o feminismo e a defensa da cultura propia. A súa obra literaria destacou por ofrecer unha visión renovadora dos personaxes femininos da tradición clásica e medieval, dándolles voz, profundidade e liberdade. Begoña Camaño naceu en Vigo o 14 de outubro de 1964, pasou parte da súa infancia en diferentes localidades galegas debido ao traballo do seu pai, o que lle permitiu coñecer distintas realidades sociais e culturais de Galicia. Estudou Historia na Universidade de Santiago de Compostela, etapa na que comezou a participar activamente en movementos culturais, sociais e feministas. A súa carreira profesional desenvolveuse principalmente no ámbito do xornalismo. Traballou na Radio Galega, onde destacou pola creación e dirección de programas culturais e sociais. Foi unha voz comprometida coa igualdade, os dereitos das mulleres e a promoción da lingua galega. A través da radio e da súa actividade pública, converteuse nun referente do pensamento crítico e da cultura galega. A produción literaria de Begoña Camaño non é extensa, pero sí profundamente significativa. Escribiu Circe ou O pracer do azul no ano 2009. Nesta obra reinterpretou o mito clásico da maga Circe desde unha perspectiva feminina e moderna. Na obra, os personaxes femininos deixan de ser secundarios para converterse en protagonistas da súa propia historia. A novela reflexiona sobre a liberdade das mulleres, o desexo, o poder, a identidade e a independencia emocional. A obra recibiu importantes recoñecementos e situou a autora entre as voces máis relevantes da narrativa galega actual. Tamén escribiu Morgana Nesmelle no ano 2012. Nesta obra recrea o universo das lendas artúricas desde unha ollada innovadora e feminista. A protagonista Morgana aparece como unha muller complexa, intelixente e sensible, afastada da visión tradicional negativa transmitida durante séculos. Nesta obra destacan temas como a memoria, a identidade, o amor, a soidade e o papel das mulleres na historia e na literatura. A novela obtivo o Premio da Crítica Española en Lingua Galega, Premio Ángel Casal e outros importantes recoñecementos. A literatura de Begoña Camaño caracterízase por unha forte perspectiva feminista, a recuperación da voz das mulleres silenciadas, unha linguaxe coidada e poética, referencias á mitoloxía e ás lendas, a defensa da lingua galega e unha visión crítica da sociedade. As súas protagonistas femininas son libres, reflexivas e donas do seu destino. Ademais da súa obra literaria e xornalística, Begoña Camaño participou activamente en movementos sociais e culturais. Defendeu os dereitos das mulleres, a igualdade, a cultura galega e o uso normalizado da lingua galega. Foi unha figura moi querida e respectada dentro do ámbito cultural galego.
Begoña Camaño faleceu en Santiago de Compostela o 27 de outubro de 2014 aos 50 anos. A súa morte causou unha grande conmoción no mundo cultural galego. Porén, o seu legado continúa vivo a través da súa obra, do seu pensamento e do exemplo do seu compromiso coa cultura e coa igualdade. Hoxe é considerada unha das escritoras galegas máis importantes do século XXI. Deixou unha pegada profunda na literatura e na cultura galega. A súa obra deu voz a mulleres esquecidas pola tradición e abriu novos camiños para a narrativa feminista en galego. O seu compromiso coa lingua, coa cultura e coa igualdade converteuna nun símbolo de modernidade, liberdade e creación literaria. A dedicación do Día das Letras Galegas 2026 representa un recoñecemento merecido a súa trayectoria e a importancia da súa obra para as novas xeracións. Bueno, isto é un pouquiño o que dixemos ali no acto, que foi un acto fermoso, moi participativo, digamos, de todas as institucións que estivemos ali. Así que foi moi sentido este acto. Ademais, rematamos cantando o himno galego e ademais bailando unos pasodobles, que nunca veñen mal. Non, para sacar un pouco o frío, non? Porque habería moito frío tamén. Mires donde mires, siempre encuentras verde. Puede que yo siga aquí. Si algún día quieres verme, llueve casi siempre para. Casi nadie sabe qué bonita está mojada. Tienen una playa, varias catedrales que han salido a flote para ver todos sus mares. En verano tienes miles de verbenas que acaban bailando al ritmo de la luna llena. De la luna llena. Galicia te lleva a la arena, te enseña la vela y se pone a nadar para que tú veas todas las mareas que la hacen brillar. Galicia te baja la luna, te cura y te busca una lluvia de estrellas cada agosto fugaz, para que la veas volver a brillar. A veces se tiñe de blanco y no siempre es fariña. Me recuerdo volando cuando era una niña por todos sus mares. A veces la tiñen de negro por tierra y por mar, pero coge un lienzo y se vuelve a pintar de colores nuevos. Galicia te lleva a la arena, te enseña la vela y se pone a nadar
Sí, sí, iba moito frío ali. Sí, Pero no, a verdad que sí. o Pero bueno, día estuvo moi no, está moi bo. ben, está ben. Está ben que se fagan estos festejos aquí por estos lares, xa que, bueno, xa que estamos moi longe da terra, aunque sexa, de alguma maneira temos que poder lembrar e poder acordarnos da nosa fala e máis transmitir a fala como fa Claro, por suposto. na tua o sea, na tua escola, o sea, no teu institución, porque mira, estamos a 11.000 kilómetros de distancia, os vellos por esa cousa de que os fillos íbanse criar na Argentina, non lle falaban moito galego para que os críos argentinizáranse dunha maneira, porque senón iban a ter moitos problemas. Pasou moitas casas, non na miña, Claro, por sorte. Bueno, Non na miña, por sorte. Ti nada, ti aprendiches a falar o galego na terra, pero a ver, hoxe en día hai netos e bisnetos de galegos que queren retomar a maneira de falar que tiñen os vellos, e a única maneira de poder facelo é a través de Outes ou a través do Colegio Santiago Apóstol e por ali alguna outra institución que tamén debe a estar dar un pouco de galego. O que pasa que Outes esa máis xiñeira, porque foi unha das primeiras, xa 28 anos é moito traballo, e a verdad que é de felicitar. o sexa que, bueno, as persoas que queiran, digamos, conectarse coa lingua galega poden achegarse á Sociedade de Outes. Estamos os sábados de 10 a 12 horas, digamos, co tema da fala, logo pola tarde, a partir das 14 horas ata as 17, estamos con danza e música tradicional galega. Así que estamos en Dr. Enrique Finoquieto, 1219, barrio de Constitución. Así que aquí na cidade autónoma de Bos Aires. Así es. Además se espera ali a familia Gallo Gosende, que é unha pandeireta. Están todo el día... Pandeireta, café, lambetadas tamén. Tamén, sí. Pasámolo moi ben. Como me decía meu avó a min, ti eres un lambón. Eso. Por suposto. Así que, bueno, xa saben, están todos convidados os que queiran tomar contacto coa lingua galega. Unha aperta, Mirta. Bueno, moitas gracias, Daniel. E mande saludos a Rosy e a teu fillo tamén, a teu filla maior tamén. Eu coñezo de toda a vida e a verdad que son xente maravillosa. Bueno, moitas grazas, Daniel. Así que achegamoste un bico moi grande, unha aperta moi fonda. Ata loguiño. Ata loguiño.
Y hasta aquí un programa más de Radio ABC. Queremos agradecerles como siempre a todos ustedes que están del otro lado, que la escuchan, que nos siguen, que nos ponen me gusta y que llevan adelante conjuntamente con nosotros esta aventura de tener un programa de radio distinto al que normalmente se hace en una colectividad, en el sentido de que, bueno, conversamos con la gente, hablamos con las personas como si las tuviéramos en el living de casa, y es lo que tratamos de hacer, ¿sí? De hacerlo más intimista, más propio, más llevados no desde una perspectiva periodística, sino de una perspectiva normal, como si usted le quisiera preguntar algo seguramente a la persona que está del otro lado del dial. Y eso es lo que nosotros tratamos de hacer, buscar esa manera de hacer este programa de radio. Desde ya le mandamos un beso grande y si Dios quiere, nos vemos la semana que viene. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina.